É o segundo seminario xa que a Fundación Galicia Empresa organiza sobre a responsabilidade social corporativa. A outra vez fixéramoslo noutro foro e o programa fora totalmente distinto. E seguramente se repetimos, pois o programa volverá a ser outra vez variado, non? É un tema que seguramente teña moitas perspectivas para analizar e segundo vaya evolucionando, iremos vendo tamén algunhas novas. Para escribir un libro, din que o que hai que ter primordialmente é algo que contar. E a técnica suponse, non? Hoxe aquí imos intentar ver desde uns posibles prismas o tema da responsabilidade social corporativa, intentando ver ese lado técnico, que nos cubrirán algunhas das ponencias que quedan ao longo do día, pero tamén nos interesa ese lado das ideas, de ese algo que contar, non? Ao final, o profesor Timoteo, na exposición anterior, levábanos desde esa xestión dos intangibles, levábanos eses valores tradicionais, universais, morais, casi algúns. E esas ideas son as que tamén nos interesa aquí sacar dunha maneira ou doutra. O próximo invitado será Juanjo Morín, que mirará con cara adiante. Pero interesounos tamén introducir neste seminario tamén unha cara atrás. Cando non se falaba da responsabilidade social corporativa, cando non existía ese instrumento, pero sí que había ideas e sí que había compromisos e sí se fixeron historias interesantes. O profesor Xoán Carmona, que ten traballado moito na historia da economía, para a Fundación fixo 2 libros de investigación histórica de empresarios, íbanos facer así un sumario, un repaso a historiadores que tuveran compromisos filantrópicos. Ao final, creo que decidiches facer, orientando máis a este seminario, así unha historia das marcas, que é un tema tamén, eu creo que importante, porque unha das razóns da RSC tamén é o fortalecemento de marca. Entón, Xoán Carmona vai nos levar a orixe das marcas galegas. Gracias, Paulino, por a presentación e polo convite a participar en este seminario. Mea culpa antes de nada, porque cando me propuseron ese título de filántropos deben decir non, iso non, outra cousa, pero a verdade que fun deixando de un día para outro, esqueceume e ao final quedou aí. E eu de filántropos nin sei nada, nin podo tal. Por lo tanto, pensei adaptarme ao guión do seminario falando algo relacionado que era o título precisamente que non o teño aquí, pero como responsabilidade social corporativa, idioma en galego, non, responsabilidade social corporativa en galego, non? Entón, bueno, pois vou facer algo sobre iso e como eu destes temas son un home inactual, entón destas cousas e tamén da pequena maniobra, eu sempre unha das miñas obras literarias preferidas é aquela de Bertolt Brecht que se chamaba Grande a pequena maniobra, e eu son da pequena maniobra, entón máis de cóstame levantar o voo. De neno sempre me quería voar, pero nunca o conseguín, por tanto, e por encima coincidiu con aquela época en que estaba de moda aquilo dos tripis e ao ver que algúns caían por onde non debían, pois xa perdín toda a ilusión por voar. E entón, vou a cosas pequenas e concretas e tal, e sempre funde eso do pequeno e fermoso. Entón, pensei en facer simplemente unha cosa moi pequena, moi simple, sobre como nas orixes da empresa contemporánea na Galiza, cando nace a empresa, pois un pouco a cuestión do idioma, un pouco como os empresarios, os primeiros empresarios modernos en Galiza, pois
claro, en que facemos as marcas dos produtos que vendemos, en que facemos a publicidade, non? En galego, en castelán, en francés, en chino. Bueno, pues, e isto é un pouco que quería facer e rematar un pouco a intervención, pues simplemente facendo unha pequena presentación do que foi a primeira marca rexistrada en galego, non? Que ademais é un ano como é o 2016, que se celebra o centenario, entre outras cosas, das Irmandades da Fala, pois dá a casualidade, non casualidade, pero pode presentarse como casualidade, de que ten que ver con esta cuestión. É dicir, pois sempre se presenta as Irmandades da Fala nun eido moi cultural, moi literario, en todo caso moi de combate pola lingua, de combate político, pero tamén ten unha vertente empresarial. A xente das Irmandades da Fala comía como o resto do xénero humano, non? Necesitaba alimentar os fillos, vestirse, e para iso tiña que traballar, non? Por exemplo, e curiosamente, moitos deles pues, traballaban en empresas e grandes. Por exemplo, Lugrís, dous dos fundadores das Irmandades, Carré, eran empregados da Casa Pastor. Ademais, un deles era persona de confianza da familia Barrié. E, decir, Carré en concreto, que sempre se aparece como responsable da cova céltica, non? Que ali se reunían todos, pero a cova céltica non daba de comer. El era contable e traballaba na Sociedade General Gallega de Electricidade. Un pouco este asunto. Entón, vou comentar, espero que brevemente. Por outro lado, teño que decir, e xa non me enrollo máis, que unha reflexión inicial que foi para isto e o preparei en moi poucos días. Bueno, cando se fala de responsabilidade social corporativa, como se debería falar, outra cosa é como se utiliza, moitas veces, pois o mesmo que ese termo debía incluir o respeto pois polo entorno ambiental ou polo entorno propiamente persoal ou polo respeto a todo tipo de valores, pois un deses valores é, cando se trata dun lugar, de unha comunidade inferior ao Estado, onde existe un idioma propio, pois tamén na responsabilidade social corporativa debería contabilizarse o respeto cara a ese idioma propio, é dicir, a utilización dese idioma, tanto na comunicación interna das empresas como na comunicación externa, é dicir, na publicidade, no rexistro de marcas, en todo tipo de manifestacións da vida da propia empresa. Isto un pouco creo que precisamente a línea da Fundación Galicia Empresa, o que pretendeu sempre fomentar e por eso organizan, entre outros, actividades, pois este seminario. É dicir, onde hai un idioma propio, o compromiso con ese idioma debe formar parte, ou debería, ao meu modo de ver, e creo que a Fundación que organiza este seminario debería formar parte desa responsabilidade social corporativa. Entón, cando empeza a empresa moderna en Galicia, é dicir, atópase con ese dilema, ya que para moitos non o debeu ser, pero, bueno, en que nos expresamos? Internamente non era unha cuestión de elección, a xente se expresa no idioma que fala normalmente, pero cara fora, como registramos as nosas marcas, como facemos a publicidade, por exemplo, en aquel momento. Entón, o primeiro que hai que decir é cando empeza a empresa moderna como tal. En Galicia pode entenderse que empeza cando se dan as condicións, como no conxunto do Estado español, para o desenvolvemento das distintas fórmulas societarias e existen as garantías necesarias para o mundo da empresa, para o desenvolvemento da empresa, e isto sería en torno a 1850-60, é dicir, cando hai xa unha lei de sociedades anónimas, que foi a primeira lei general de ferrocarriles, a lei de sociedades bancarias, pero isto é un pouco teórico, non? Eu creo que no caso galego, máis ben hai que pensar nos anos 1880, 1890. Sobre todo, contaría sobre 1880. Por qué? Bueno, pois porque cando en Galicia se produce unha gran transformación. Unha gran transformación que ten dúas patas. É o nacemento da Galicia moderna. É dicir, en realidade, o nacemento da Galicia moderna e da empresa moderna en Galicia neses anos, 1880, 1890, claro, non hai un ano en que alguén toca a campaíña e dice aquí empeza tal, non, pero bueno, si hai unha época, uns anos, en que si se producen uns cambios moi rápidos e moi fortes que configuran un país novo. Eses anos son os anos 1880, 1890, por aí. E cales son eses dous fenómenos, eses dous
elementos que configuran a Galicia moderna. Bueno, pois o meu modo de ver, todo opinable, evidentemente, son a irrupción da industria, o sea, que de repente, ou casi de repente, en un plazo de 10-15 anos, empezan a aparecer chimeneas por aí e empezan a aparecer ringleiras de persoas que esperan entrar na fábrica. E iso visualízase así, son ringleiras de persoas, basicamente mulleres en Galicia, en outros sitios son homes, pero aquí son basicamente mulleres que esperan a que sone a campaíña para entrar na fábrica, basicamente de conservas, pero tamén de outro tipo de cousas, non? Ese é o mundo do mar que revoluciona tamén ao mesmo tempo a extracción, é dicir, propiamente a pesca, son as conserveiras, e a pesca e toda outra serie de sectores que producen para eles, non? Iso é un gran cambio que se dá nos anos 1880-90. Pero ao mesmo tempo, o segundo elemento é a vaca. O segundo elemento é ese millón de vacas do que fala Manolo Rivas, dicir, que en aquel momento, cando chega o ferrocarril a Galicia, comunica a Galicia co interior, de repente todo un sector moi amplio da poboación ve que é un bo negocio vender gando vacuno para os mercados urbanos de Madrid e Barcelona, é dicir, do interior. Entón, a economía galega montase nos anos seguintes, é dicir, durante os 40 ou 50 anos anteriores á Guerra Civil, sobre a base deses dous elementos, pesca, conserva, e, de outra banda, as ventas de gando, o sea, o desenvolvemento da ganadería para poder vender gando de carne, non gando de leite como agora, basicamente, gando de carne para o interior da península. A industrialización catalana, por exemplo, está moi basada precisamente no gando de Galiza, é dicir, 3 de cada 4 reses que se sacrificaban en Barcelona por aquela época procedían de Galicia. As proteínas baratas que alimentaron o proletariado catalán procedían de Galicia. Debían recoñecernos unha débeda por esta cuestión. É dicir, a industrialización catalana debe moito porque, senón, a ver que comían. Tenían que buscar, en todo caso, alimentos máis caros, proteínas de outro lugar e tal cual. E estes dous elementos son importantes e por iso creo que a empresa moderna empeza aí e a partir de aí, cando en esa época precisamente se crea o registro mercantil e cando se empezan a registrar sociedades en Galicia, hasta aquel momento había unha oficina de fomento, podíanse registrar, pero hai moi poucas, non? E a partir de aí cando empeza a cousa, non? Por tanto, 1880, 1890, finais do século XIX. Entón, en ese momento, a inmensa maior parte dos habitantes de Galicia falaban en galego, evidentemente. Uns poucos alfabetizábanse en castelán, pero falar, o sea, o idioma de comunicación interna, en principio, nas primeiras empresas non podía ser de outra forma, tiña que ser o galego. Ahora, xa como idioma empresarial, como idioma utilizado nas relacións xerárquicas e, sobre todo, na comunicación externa das empresas, era outra cousa, porque había varios problemas que a calquera de nós que reflexione un pouco sobre isto, enseguida pois os ve. O primeiro deles era a diglosia existente nos usos lingüísticos, non? Aquelo de que había dous idiomas en presencia, mira que fora moi mayoritario, moito máis mayoritario que agora o galego, pero un era un idioma inferior, que era o galego, da xente que viña do interior, das provincias interiores, que algúns estaban empezando a desplazar a cara a Vigo, cara a Ría de Arousa, sobre todo cara a Vigo, algo cara a Ferrol, para traballar no arsenal, pero esta xente, estes falaban en galego, pero se atopaban con que os que dirixían as empresas, pois en Vigo moitos eran de orixe catalana, outros simplemente eran de aquí, pero eran castelán falantes. Cando iban ao arsenal de Ferrol, o que se atopaban ali é que os jefes falaban en inglés. En fin, o sea, esa diglosia que para ascender había que dirixirse, daba a sensación de que existía un idioma superior e un idioma inferior, e eso, se un quere prosperar na vida, pois é un atranco. Por lo tanto, ese uso diglósico presente na época era un problema para que un empresario se decidira a realizar a comunicación, tanto interna como, sobre todo, externa, en galego. Relacionado con isto estaba a importante presencia, non tan importante como ás veces se indica, pero sí importante, de que estes empresarios eran xente de orixe catalana, si estaban no mundo das conservas, de orixe vasco-francesa, si estaban no mundo dos coiros, o castelán ou asturiana no mundo do comercio. Entón, por lo tanto, había
o que ocurría era que ás veces ni siquiera a lingua superior nos usos diglóxicos era o castelán, sino que ás veces era o catalán, porque todas as familias catalanas que estaban na costa e que en moitos casos eran propietarias destas novas fábricas, entre eles seguían falando en catalán, e as contabilidades das empresas, algunhas iban en catalán tamén, non en castelán. Pero era importante que, en xeral, os galegos, sobre todo nun primeiro momento, tiñan un papel limitado, non? Como empresarios. Terceira cuestión, a ausencia de normas para o galego escrito ou normas que circulaban en ámbitos moi minoritarios, non? Por exemplo, para a contabilidade. Un empresario ten que levar unha contabilidade, ten que levar unos libros en aquel momento, sobre todo de correspondencia escrita, tenía que facer un libro de inventarios e balances, ya que non fora obligatorio, pero facíase normalmente, e para eso non había modelos en galego, porque, aínda que a contabilidade en Galicia era tan bella como en calquera outro sitio e existían excelentes contables e excelentes contabilidades, estaban sobre todo limitadas ao mundo eclesiástico, é dicir, a mellor contabilidade que se fixo en Galicia durante séculos, de quen foi, de quen tiña capacidade, recursos e apuntes múltiples para facelo, a Catedral de Santiago. O sea, a Catedral de Santiago ten unha contabilidade absolutamente espectacular e moderna en eses séculos. Pero, claro, tendo en conta que moitos dos coengos tamén procedían de fora e que, ademais, resultaba complicado en ese sentido, ao non existir esa normativa, pois tamén isto era un problema. O sea, un empresario mesmo con boa vontade que dixera, bueno, vou facer isto tal, e que fago? Non son, como me poño aquí con unha contabilidade a poner isto en galego? Bueno, estes tres factores eran atrancos tanto para a comunicación interna como externa das empresas, pero, ademais, para a externa, é dicir, marcas, etiquetado, publicidade, operaban máis elementos negativos. E un deles era o que foi a especialización productiva da economía galega neses anos. É dicir, onde pretendían, o que se comentaba na anterior ponencia ou da anterior conferencia, a quen se lle quería vender? A quen se lle quería vender? Pois, basicamente, no exterior, porque o mercado galego en aquel momento era un mercado bastante limitado. As cidades, pensade nun Vigo que non chega aos 20.000 habitantes, que está en torno entre 15 e 20.000 habitantes, nunha Coruña que ten un chisquiño máis, un Santiago que está tamén 20 e poucos. É dicir, realmente o medio urbano é pequeno, o medio rural ten pouca capacidade adquisitiva e a conserva, que é un dos dous grandes produtos, sin embargo, ten un gran mercado exterior. A conserva ten un gran mercado exterior e o mercado internacional estaba dominado ata aqueles momentos polos conserveiros franceses. Entón, os conserveiros de aquí tratarán de introducirse nese mercado. Entón, polo tanto, para eles, o idioma da marca, o idioma da publicidade non é o galego, pero tampouco é o castelán, é simplemente o francés. Espera que vou poñeros algunhas. Espera que ao final non sei se puxen as... así. Por exemplo, poñevos algunhas marcas destes anos de conserveiras galegas, un título tan galego como Tour Eiffel, o este extrañísimo Le Marinière, donde se ve a estas aguerridas mariñeiras, que daquela todo o mundo que coñeza un pouco a historia do mundo do mar sabe que até se decía que as mulleres daban mala sorte e non as deixaban embarcar, non? Bueno, ainda hoxe hai ese problema, pois resulta que temos a altura de 1890 aquí estas mulleres, en fin, moi valerosas debían ser, pero bueno, isto se vendía en Francia, parecía debe ser como típico. Francia, que a súa vez logo se reexportaba a outros sitios, ou, por exemplo, esta tamén típica galega, non? Donde se ve unha corrida de touros e entonces pues se ve tamén francés e tal, esta parte en francés, parte en inglés. Éramos fabricantes de marín e bueno, pues volvemos con isto ao principio de momento. Bueno, por lo tanto, no tema do gando, que era outro gran produto, destinábase tamén aos mercados exteriores. Entón, o que había era que saber negociar no mercado da Puerta de Toledo, en Madrid, ou nos mercados de Cataluña, ou en outros sitios, onde iban desplazándose os representantes dos tratantes, e, ademais, aí o que había era comunicación oral, porque aí non había publicidade. Non se trataba de un produto envasado, e, polo tanto,
xa porque era o gando en vivo que se vendía e, por lo tanto, non se requería tampouco unha especial comunicación externa. Nese contexto, que factores podían animar a un empresario a usar o galego en estes niveis dos que falamos? A min, en principio, tratando de situarme no papel de algúns empresarios da época, que, en fin, que traballei sobre a historia de bastantes deles, pois pensaría en quizás catro elementos. Un deles sería, bueno, que eles foran galegofalantes, convencidos simplemente, ya que non particularmente comprometidos, e, bueno, como cousa natural, pois falasen en galego en todos os aspectos da súa vida. Hai algúns casos de bastantes casos coñecidos de xente que o facía, que se mantiveron durante moito tempo, incluso grupos de empresarios, asociacións como os armadores de bouzas, non? Que son xente que progresa moi rapidamente, é xente que non sabe falar castelán, ademais. Este é un deses usos. Este uso mantívose, en todo caso, no que chamamos comunicación interna, non era xente tampouco que utilizase marcas, nin tivera que registrarse na oficina correspondente, nin cousa parecida, pero, claro, isto non salía e non sabemos moi ben como funcionou nin como se foi mantendo. Unha segunda posibilidade, un segundo factor, sería o que podíamos chamar o motivo empatía, é dicir, de usar a lingua da maior parte dos traballadores, non? Por motivos diversos, é dicir, simplemente por empatía ou tamén para que se entendan mellor as normas. Por exemplo, Masó utilizaba os carteles internos en bilingüe. Esta foto que se corresponde aos anos 1920, xa sei que se ve bastante mal este carteliño, que se ve moito, todas as ringleras de traballadoras, pero o cartel se proíbe a entrada sin autorización de la compañía, non se pode entrar sin o permiso da compañía. Masó utilizaba de forma generalizada nas súas fábricas en Bueu, en Cangas, utilizaba, incluso nas oficinas de Vigo, utilizaba esta formulación bilingüe. Pero, a verdade, non coñezo máis casos destes. O sea, é posible que existan, isto non é exhaustivo. O terceiro motivo sería o efecto mercado, que podíamos chamar, e o que se referían na comunicación anterior, agradar, empatizar cos clientes, cos posibles compradores. E o último sería un efecto compromiso, ¿no? Promover o idioma, empresarios que pensaran que debía normalizarse o idioma, ainda que non o fixeran con neses términos, con esa, falando de normalizar, pero que pretenderan facer normal o uso do que era o seu idioma. Entón, imos falar un pouco dos dous primeiros factores. É difícil decir nada, excepto que coñecemos casos. Dos dous últimos, como si deixan testimonios máis visibles, pois sí que podemos comentar quizás algo máis. E vamos falar brevemente de dous aspectos da comunicación externa das empresas. Un deles, moi brevemente, vai ser a publicidade, porque xa algúns autores teñen escrito sobre o tema, e outro vai ser as marcas, o rexistro de marcas, que é un tema do que, como nunca ninguén falou, pois falaremos aquí algo. O tema da publicidade, eu recomendo traballos que hai de Valentina Formoso, algúns apuntes de Xusto Veramendi, algúns apuntes tamén do propio Enrique Monteagudo, e teñense referido ao uso da publicidade a partir, sobre todo, como o galego se introduce na publicidade a partir da segunda época de A Nosa Terra, da publicación A Nosa Terra, é dicir, no ano 1916. Na Nosa Terra e en algunhas publicacións posteriores, como, por exemplo, a revista Nós ou alguna outra, aparece con moita frecuencia, casi generalizadamente, a publicidade de moitas empresas. Normalmente son empresas pequenas do sector servizos, ferreterías, todo tipo de empresas, sobre todo de carácter urbano, algunhas de maquinaria agrícola, e aparecen normalmente en galego. O que ocorre é que o que non sabemos moi ben é se isto era iniciativa do anunciante
ou era a iniciativa do propio medio, é dicir, era un medio monolingüe, e entonces, bueno, traduce a publicidade que lle mandan os interesados en insertar esta publicidade. Entonces, polo tanto, o único que indica, isto podemos decir da nosa terra ou de outras varias revistas en galego da época e publicacións, polo tanto, non sabemos, por tanto, se o mérito corresponde ao anunciante ou corresponde ao periódico. Pero entón, o único que indica isto é que non existe a versión ao idioma, que por lo menos non existe esa visión negativa, porque senón os anunciantes protestarían e dirían, oiga, que eu non o quero así. E os anunciantes non protestan porque normalmente manteñen a publicidade durante bastantes anos, durante bastante tempo. Logo, que sí que indican estes autores é que en algunhas ocasións o que ocurre é que precisamente os propietarios das empresas que se anuncian, falando un 30% aproximadamente, son membros de organizacións ou próximos a organizacións implicadas na defensa do idioma e que, polo tanto, isto pode ser tamén unha explicación importante. En todo caso, o que sí é certo, e resta, claro, bastante representatividade á cuestión, é que fora destes medios de prensa publicados en galego e con esa orientación galeguista na época, prácticamente non existe publicidade en galego. Eu ainda estes días me estiven revisando por se acaso, había tempo que fixera algo, aparece algunha vez, algunha cousa en forma de uns versos destinados aos labregos, pero o que se di publicidade, como entendemos hoxe, non aparece fora destes medios. Parece que antes da Guerra Civil está basicamente restringido o fenómeno publicitario en galego ás revistas monolingües. Algo é, por lo menos, non existe a versión a publicidade en galego. Do que sí que quería falar un chisquiño máis é do tema das marcas. As marcas representan un paso máis, é un modo de ver que a publicidade, porque, claro, estamos a falar tanto do apelativo de marca, é dicir, Pinturas Pérez, eso é un apelativo de marca, como daqueles elementos que rodean ás veces a comunicación da marca, ou sea, algunha pequena cousa publicitaria que se pon, ou simplemente o marca registrada, que poñas marca registrada, ou a toponimia que se utiliza, en fin, todo tipo de cosas que indiquen un certo compromiso co idioma local. Isto é unha cosa como máis formalizada, porque desde 1887 existe a Dirección Xeral de Patentes, o que antes se chamaba Dirección General de Patentes, Marcas e Industria. Antes existía unha cosa parecida, pero tiña menos obrigatoriedade e representaba menos seguridade para a persona ou empresario que registraba a marca, pero a partir do 87 xa hai, digamos, un pouco a difusión da marca moderna, do concepto moderno de marca en España. Entón, por tanto, a partir de 1887, registrar a marca, que ademais era libre, podía registrarla no idioma que un quixera e como quixera, pois representaba xa un certo compromiso bastante importante. Logo, a marca podías utilizala ou non utilizala, en todo caso quedaba registrada, pero, bueno, por lo tanto, referen non só ao apelativo, sino tamén ás outras expresiones contidas na solicitude e na concesión da marca. É un pouco como fenómeno comparativo, imos falar de Cataluña, onde moi cedo, no 1887, empeza este rexistro, xa en 2 ou 3 anos empezan a registrarse as primeiras marcas en catalán. Empezan a registrarse as primeiras marcas e durante os anos 90 xa aparecen algunhas, e na primeira década do século XX xa aparecen moitas, é dicir, non son maioría, pero é moi normal que a xente, que os empresarios registren marcas en catalán. Con unha serie de limitacións ou unha serie de matizacións importantes, en todo caso. É dicir, non se distribuyen homoxéneamente entre os distintos sectores económicos as marcas en catalán, nin entre todas as localidades, nin prácticamente entre nada. Céntranse en un tipo de produtos, céntranse en un tipo de produtos que son os bens de consumo, basicamente bens de consumo, e consumo interior. Por exemplo, chocolates, non? Como se ve en esta de aquí, ou, por exemplo, estos son potingues destes curativos, bastante gracioso, o frade este aí
botando un potingue na verdad, está todo perfectamente en catalán. Estas son todas dos anos entre 1890 e 1910, ou, por exemplo, que anuncia un molino un pouco, e o sol é a, en fin, son as 5 barras da bandeira catalana, perdón, estes que son dentro dos produtos de bens de consumo que, curiosamente, máis domina o catalán, é casi o 100% do catalán, é o papel de fumar. O papel de fumar, Cataluña tiña unha importante tradición papeleira, e sigue tendo os que fumedes papel con papel de liar, sabedes que se sigue traindo, gran parte do papel que son en España procede de Cataluña, ainda que non sei se últimamente os chinos se meterían, descoñezo o caso, pero, bueno, polo menos hai algún tempo procedía de Cataluña, basicamente, ¿no? Y, bueno, pues podes ver diversas marcas esta de Olot, esta era de Ripoll, creo, o otras tan bonitas como esta, ¿no? Que son todo marcas de papel de fumar. O papel de fumar, claro, destinábase basicamente ao mercado catalán, era un mercado bastante máis grande que o galego, e aí, pues posiblemente porque non sei se había alguna asociación de papeleros catalanes que era particularmente catalanista, pero de papel de fumar vai todo en catalán. Esta tamén, incluso un tanto comprometida políticamente, ¿no? Bueno, nos quedamos con Als Segadors. En resumen, en Cataluña regístranse en catalán moitas marcas de bens de consumo, de produtos destinados ao consumo popular, basicamente en Cataluña, e bens intermedios. Aparecía por aquí unha que ponía que esta. As fábricas de fiados, a industria textil catalana non estaba integrada verticalmente, a diferencia de algunhas europeas, é dicir, unhas empresas fabricaban os fiados, os fíos, e outras os tecidos. Bueno, pois moi curiosamente, os fiados, algunhas de entre o ramo dos fiados, rexistran as marcas en catalán, mentras que entre as de tecidos non conseguín atopar ninguna. É dicir, a explicación é fácil. As de tecidos venden fora de Cataluña, mentras que as de fiados, as máis delas, teñen algún tipo de integración informal con empresas catalanas. É dicir, polo tanto, limítase a bens de consumo e a bens intermedios, nunca bens de inversión, outro tipo de bens. Bueno, pero, en todo caso, é normal, a altura xa de 1910 ou 14, antes da Primeira Guerra Mundial, que os empresarios cataláns, non maioritariamente, pero en torno a un 15-20%, pois que rotulen as súas marcas ou fagan publicidade ou cando menos respeten o topónimo ben respetado en catalán. No caso de Galicia hai que esperar bastante máis. Hai que esperar bastante máis a que apareza, me estou enrollando moito, a que apareza a primeira marca en galego, pero logo, unha vez que aparece a primeira marca en galego, non hai unha normalización do seu uso. É dicir, é rarísimo, dificilísimo atopar ninguna. Hai dous idiomas, decía que xa desde 1880, a ver se resumo un pouco, porque non me estou liando moito, hai dous idiomas que son en pé de igualdade, prácticamente, o castelán e o francés, o galego prácticamente non aparece, o francés é moi frecuente, posto que o principal sector que vende no mercado é o conserveiro, e os conserveiros venden nos mercados, pretenden sustituir a conserva francesa nos seus mercados tradicionais, pois resistan as marcas en francés. Se veíamos antes algunhas, non? O galego aparece por primeira vez en unha solicitude do ano 1911 que finalmente empeza a traducirse na práctica en 1914 e 1915. Na Pobra do Caramiñal, é un fabricante da Pobra do Caramiñal. Quen é o valente, quen é o que por primeira vez esquece ese efecto mercado que é o que está levando, porque do que levo dito sobre Cataluña, é dicir, o efecto, o factor que decide a estes fabricantes cataláns é basicamente o efecto mercado, porque senón tamén habería fabricantes de outras cousas, non? que por compromiso rotularían tamén en catalán. Basicamente, nos cataláns predomina o efecto mercado a hora de decidir o uso do catalán no rexistro de marcas. Posto que aquí ese efecto mercado é difícil de atopar, por todos aqueles problemas que decíamos antes, quen foi o valente, o que asume o compromiso non por cuestións de mercado,
en principio, logo veremos que pode ser de outra maneira distinta, de tratar de promover a lingua desta maneira. Bueno, pois o personaxe apelídase Porteiro e chamase Celestino Porteiro Viña. Era un empresario da Pobra do Caramiñal, de comenzos do século XX, que viña participando en negocios marítimos, é socio de alguna naviera, dedícase á comercialización tamén de salazón, ten mesmo un cargo no Concello, en algún momento secretario, e establecera no ano 1906 unha pequena fábrica de conservas con 20 traballadores, vai medrando, a altura de 1911 pásase a 200 traballadores, dedícase exclusivamente a conserva da sardiña e unha empresa mediana dentro da ría de Arousa, as grandes son en aquel momento a de Barreras, a de Legarda, pero un detalle non accesorio. Este personaxe era irmão de un Luís Porteiro Viñas e era tío de un Lois Porteiro Garea. Lois Porteiro Garea, si recordades, celebramos este ano o centenario das Irmandades da Fala. É dicir, que a primeira marca registrada na oficina correspondente, na oficina de patentes e marcas en galego, está ligada ao fenómeno da irrupción das Irmandades da Fala. A min gustaríame saber máis sobre este home, sobre este Celestino, Pedro Celestino Porteiro Viñas, do que non se fala normalmente nin nas historias de nada, nunca escoitara eu falar del, si do seu sobrinho, evidentemente, pero probablemente ten algo que ver na propia formación do seu sobrinho. Desgraciadamente, morreu tamén como seu sobrinho durante a crise da epidemia de gripe de 1918, e isto nos priva bastante de continuidade, porque a fábrica esta traspasouse a súa morte no 18 e aí morreu a marca, que era esta, que xa me estaba esquecendo. Bueno, antes ponía de como antes de 1914, bueno, pues o tipo de marcas que se inscribían, mesmo as máis tendentes ou as máis aquelas nas que parecía difícil escapar do galego na marca, pues escapaban como podían. Por exemplo, o viño, esta marca Fillaboa, que existe actualmente, como sabedes, é moi antigua, en realidad era unha marca que resistra xa no seu día, en 1890 e tantos, a Condesa de Torrecedeira, despois a finca que lo quedou medio abandonado, nos anos 80 o enxeñeiro de Vigo, Alejandro Barreras, volve a poñer en funcionamento e a producir viño aí, pero non se coloca la Fillaboa, que sona pues, como unha patada en certo sitio, ¿no? Pero colócase así. Ou, por exemplo, el xeito, ¿no? Unha fábrica de conservas debe ser registrada como el xeito, para referirse a ese arte de pesca, e se utiliza xeito non é por compromiso co idioma, sino é porque xeito era tamén como chamaban os cataláns, ¿no? Entonces era bastante común, pero o problema se pon en inglés, o la gallega, o esta, bueno, por poñer un exemplo, este porque me fixo gracia simplemente cando estaba facendo a selección, esta especie de barca con, bueno, que vai medio en galego, medio en francés, ou esta, por exemplo, dun personaxe que era un banqueiro de Ourense bastante ligado á xeración Nós, pois que curiosamente cando resistra, sempre resistra en castelán, era un personaxe ligado á xeración Nós. Ou esta, por exemplo, donde utilizan a Basilio Álvarez como para unha marca, un apelativo de marca, pois resulta que tamén vai todo en castelán. Ou esta Maruxa, donde conservan, en fin, un nome popular, pero tamén, bueno, volvemos a esta. Bueno, entonces esta, sei que se sabe que a marca, por eso deixaba para a final, é un pouco o as debaixo da manga, que resistra Celestino Porteiro, funcionou durante aproximadamente 4 anos e despois, ca morte de Porteiro e a morte do seu sobrinho e a desaparición da empresa, pois desaparece e non se volve a utilizar. Este, en todo caso, sí que é un caso distinto do catalán, é un caso de vontade de promover o idioma, máis que de efecto mercado, aínda que un tamén pode pensar que a intención fora vender en Latinoamérica, que fora vender en Argentina,
facer como facían os italianos, que trataban de colocar os seus produtos nos lugares, especialmente, onde existían moitos emigrantes italianos, non? Por exemplo, o éxito da pasta en Estados Unidos pues, está moi ligado á inmigración italiana en Estados Unidos. Sin embargo, curiosamente, o éxito dos produtos galegos en Argentina ou en Cuba é moi limitado, sempre moi limitado, inda que maior do que as veces decimos, pero sempre foi máis limitado. Que fora a cousa. Pero, en principio, eu creo que máis hai que buscar máis ben esa idea de promover o idioma, ese compromiso político, sobre todo se pensamos que estaban ligados, que eran xente ligada, o que serían moi pouco despois as Irmandades da Fala. Entón, un pouco para rematar, eu diría que 100 anos despois disto, xa no 2016, con un franquismo por medio que mudou as reglas de xogo, que puxo aínda moitos máis atrancos que os 4 que decíamos antes, mesmo a literal prohibición, é dicir, porque durante os anos do primeiro franquismo non se podía registrar en galego, nin en catalán. Por menos até os anos, a finais dos anos 50. Bueno, pois a miña pregunta é se non estaremos en unha situación semellante a daquela. Eu creo que neste momento, é dicir, ainda que en algúns casos sí que se pode registrar, facer a publicidade, facer en xeral a comunicación máis externa das empresas en galego, hai total liberdade, e mesmo hai unha actitude distinta e desde o punto de vista do efecto mercado, eu creo que tamén pode ser relevante e creo que hai empresas que demostran, non, que ese tipo de orientación cara ao país da súa publicidade, creo que lles ten resultado moi positiva, teñen obtido un gran éxito e es ha dado un gran valor de marca, pois non é o máis común, desafortunadamente. Entón, eu me pregunto se non estamos aínda nesa etapa onde o relevante a hora de facer comunicación externa, sobre todo do noso idioma, non sigue dominando aí o efecto, digamos, compromiso sobre o efecto mercado ou sobre outro tipo de efectos. E, decir, en ese sentido debemos aquelas empresas que fan comunicación externa en galego, ese valor de non mirar só no mercado, sino ter mirado, ter asumido tamén ese compromiso co idioma. Neste sentido, pues, labores como os da Fundación Galicia Empresa ou como outras institucións que existen ou como posibles axudas siguen sendo importantes, pero o compromiso témome que sigue sendo 100 anos despois aínda o elemento fundamental. Moitas grazas. O compromiso e a estrategia valía para antes, vale para agora, valerá para o futuro. Sí, a combinación, pero incluso se o mix pesa máis unha cousa ou outra. Pero ás veces coinciden máis do que puidera parecer. Agradecemoslle a Xan Carmona esa ilustración, esa revisión histórica que nos levou ás orixes das marcas e da publicidade. Demóstranos, como poden comprobar no seu currículum, que é unha auténtica enciclopedia da historia da industria, da economía de Galicia. El, de feito, investigou moito e coordinou moitos traballos de investigación e prácticamente ten dominio sobre a historia das empresas galegas. Se teñen algunha pregunta referida tanto á súa exposición como os seus que teña que ver co pasado, coa historia das empresas. ¿Por qué cree usted que el famoso vivamos como galegos de supermercados Gadis, ¿no? Por ejemplo, o el hashtag que se lleva ahora Galicia Calidade, ¿por qué tiene tanto éxito? Bueno, son cosas distintas, Galicia Calidade de vivamos como galegos, non? No, pois eu creo que demostra precisamente que neste momento o efecto mercado sí que funciona, Ahora, a iniciativa en moitos dos casos das empresas que toman estas decisións, o que quería decir é que creo que sigue predominando nun primeiro momento o efecto compromiso. Aí estamos nunha etapa en que xa empeza o efecto mercado a funcionar, pero pouco a pouco, que ainda estamos empezando, ainda se anima pouca xente, precisamente porque a xente non está de todo convencida, non? Entón, ainda sigue predominando o efecto compromiso, ainda que xa existe, vai existindo ese efecto mercado, creo eu.
abondando nese efecto mercado, tanto históricamente como hoxe, é verdade que Galiza ten na alimentación un pilar moi forte. Eu creo que a veces máis de imaxen que de realidade. Pero tamén, a alimentación en Galicia, o comer en galego é positivo, que foi o gran éxito que conseguiron os italianos en toda América. A súa comida, pois a comida galega ten esa calidade. O que é curioso é que só o Gadis recollera esa oferta. Porque, efectivamente, neste momento, como é que nin siquiera empresarialmente, e non falo só do mercado propio galego, o galego é un idioma que se fala en 400 millóns de habitantes, e que se ten o valor engadido a calidade, pode ser unha línea de mercado importantísima. En África, en América e en Europa. Ademais, convertindo en positivo un elemento que Galiza ten, que en parte moi negativo, que é a emigración, a histórica e a actual. Entón, unha cousa que non me cabe na cabeza é como aínda a etiquetación e a marca de Galiza nese sector, eu creo que na presentación que se fixo este ano no Hostal, a través do traballo que se está facendo efectivamente o etiquetado en galego, había 100 e pico empresas. O volumen dentro da produción é reducido, pero son de calidade. Entón, a que se debe que todavía o empresariado galego da alimentación e con calidade non xogue eso como unha imaxen de marca importantísima que lle daría un valor engadido? A min é algo que non me cabe na cabeza do punto de vista puramente mercado e comercial. Sí, pero é así. O que quería indicar simplemente é que é así. Hai máis, por exemplo, no tema do leite, xa empeza a aparecer en outros. Curiosamente, volvendo ao papel de fumar, é dicir, son produtos de consumo, sobre todo alimenticio, que teñen, sobre todo, como destino o mercado de aquí, que teñen como destino o mercado galego. Ese efecto mercado funciona aquí en Galicia. É dicir, algunhas das empresas que etiquetan aquí en galego, fora non o fan igual. E a segunda cuestión, que é o tema da emigración, de por que non se aproveitou, eu creo que sí se aproveitou a emigración, non tanto como os italianos, pero non no asunto do idioma. Por exemplo, no tema da... Claro, aquí hai que falar, cando falas de historia, tens que acabar falando das conserveiras, porque foron até os anos, até que aparece Citroën, eran o único sector propiamente industrial que había aquí. E aí sí que se introduciron vía emigración, sobre todo en Cuba, e despois en Estados Unidos, cando a xente se marcha a Miami, os de se marchan a Miami, pois detrás deles foron moitos distribuidores e hai empresas galegas que venderon bastante por ali, pero nunca relacionando co idioma, é dicir, nunca... Bueno, por aquel pecado originario que eu creo que ven precisamente deses anos en que nace a empresa moderna en Galicia, os anos 80 e 90, creas unha tradición que non... Pero poderíamos ir tamén a outras cosas, a comunicación interna, os elementos, por exemplo, a contabilidade. Cantas empresas levan a contabilidade en galego? Creo que moi poucas, non? Pero... De todas formas, eu creo que agora sí que está vendo un cambio. Eu espero que ese cambio vaya para ben, pero está empezando agora, porque empeza a notarse que sí hai un mercado. Mesmo, por exemplo, esa campaña de Gadis que citabas ten ese contido galego, pero tamén ten un contido inconformista. Ten un contido tamén inconformista, juvenil. E se se consigue asociar o de galego a inconformista, juvenil e tal, eso pode dar moito xogo, pode ter moito campo, Pero non só na alimentación, tamén en algúns outros sectores está empezando, non? Moi ben, algo máis? Bueno, gracias, Xoán. Nada, a vos.